Enraigadas levará este ano 12 concertos a 7 salas galegas cunha programación centrada na música de raíz, o folk, o blues e o rock. O ciclo impulsado por Charlatana conta co apoio da Xunta dentro da nova liña de axudas á música en vivo. O ciclo Enraigadas, promovido pola cooperativa Charlatana e apoiado pola Xunta de Galicia, desenvolverá ao longo de 2026 unha programación de 12 concertos en 7 salas galegas, con continuidade prevista tamén en 2027. Ten o nome de Enraigadas porque nos queríamos un pouco darlle pulo á música de raíz. Dende Charlatana nos colaboramos con grupos que poñen moito fincapé na música en raíz e nos proxectos hai grupos que veñen da música tradicional, pero tamén hai grupos que tocan outro tipo de xéneros como son o blues, o soul, o reggae, que están vinculados, digamos, á música do pobo. A iniciativa recibe 45.767 euros a través da convocatoria da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para proxectos de programación musical en salas privadas. Charlatana ten neste ciclo 22 concertos, que serán 12 este ano, neste ciclo Enraigadas e 10 máis o ano que ven, o sea que estamos verdadeiramente contentos, agradecidos por todo o traballo que fan estándonos de por medio ou non as salas de concertos. O cartel combina estilos como blues, folk, rock, soul e música de raíz, con propostas de artistas como Abel Asainas, De La Cazans ou Sacha na Horta. Queríamos poñer un pouco en valor este tipo de música e de grupos que non están, digamos, pois tan vinculados ao mercado ou á moda agora mesmo na música en Galicia. A programación xa tivo as súas primeiras datas nos meses de marzo e abril e continuará este venres 22 de maio con Verlai en Boiro na pousada da Galiza Imaxinaria. A partir de aí seguirá ao longo destes meses en lugares como Pontedeume, Lugo ou Ourense, até completar así o ciclo final de 22 concertos. Pero unha honra grande, claro, pero ese é un fin xa buscado, moi buscado, moi traballado. Como explicaba antes en un pequeno comité, a xente escolleu a sala porque eu considérome un artista máis, pero un artista dentro do que é a preparación de evento, porque sempre tentei que a sala estuvera mellor preparada cara ao público asistente e cara aos artistas. En total, a Xunta destina máis de 358.000 euros a 141 concertos en 16 salas galegas dentro desta liña de apoio á música en vivo. Foi unha convocatoria de 400.000 euros que fixemos para os anos 26 e 27, 9 proxectos de promotoras. A idea de que o fixeran as promotoras é que estes concertos sexan postos a disposición de unha forma máis profesional, dándolles un apoio maior todavía ao que poden facer as salas a nivel de comunicación. E, como decía, chegamos a 141 concertos que hai, e salas participantes, pois por dar un dato, nesta sala vai haber 17 concertos este ano, 5 máis o ano que ven. Con este calendario, Enraigadas consolida unha programación continua durante todo o ano, achegando a música en directo a diferentes puntos de Galicia.